Benvidos un día máis a Atlántico TV. Hoxe desplazámonos ata a Galaxia porque se ten fallado o premio de novela 75 aniversario. Estamos co seu gañador, Fernando Castro. Benvido e noraboa, parabéns. Moitas grazas. Bueno, coméntanos un pouco, como se chocou nova idea de presentarte a este premio? Bueno, eu sempre estou con algún tipo de proxecto literario, entón, bueno, pois deuse a situación de que levaba como un ano máis ou menos traballando nun borrador dunha novela e xusto, pois, en fin, considerei que tiña un borrador medianamente definitivo e estaba dentro do plazo do premio, entón decidime a probar sorte, a ver que pasaba. O xurado destacou a sofisticación da túa novela, bueno, a complexidade que ten a nivel formal e, sobre todo, o ben pechada que estaba, non? Sí, bueno, agradezo ao xurado. Sempre intentas facelo o mellor que podes, non sempre consigues os teus obxectivos. A novela é ambiciosa, desde o punto de vista, especialmente desde o punto de vista formal e estructural, pero isto non debe de ninguna maneira asustar aos lectores, decir, non é unha obra de difícil lectura, ni moito menos, senón unha obra, bueno, pois que en fin, que reta ao lector a certas cousas e que plantea unha narrativa que non é a narrativa tradicional. E que foi primeiro, o tema ou a forma? Creo que digamos, a semente creativa empeza a gromar, digamos, no momento en que esas dúas cousas entran en contacto, non? É dicir, supoño que había ideas de contido na miña cabeza, non? Pero non é ata que de repente decides que este texto que estás escribindo ten que ser unha novela e que ten que ser unha novela con unhas determinadas características, que ten que estar narrada por unha determinada voz, non? Cando todo empeza a desenvolverse dunha maneira máis fluida e podes chegar a algo, a un produto concluído e pechado. E que relación ten coa túa trayectoria ata agora? Bueno, un paso máis. Eu intento que as novas cosas que escribo non teñen nada que ver co anterior, bueno, nada que ver, que sexan diferentes, que supoñan para min algún tipo tamén de reto, non quero estar escribindo sempre o mesmo texto, non? Esta, desde logo, é unha novela moi ambiciosa para min, non? Que probablemente a máis ambiciosa de todas as que escribín, de todo o que escriben en xeral, non falo só de novelas, non? Espero que teña boa acollida por parte dos lectores e que guste, non? Bueno, xa para rematar, este premio é recuperado por Galaxia polo 75 aniversario, cando hai 50 anos, non? Que o gañou Carlos Casares. Ti tes 50 anos, que relación tes ti con este autor? Teño unha relación de lector e de admiración absoluta por Carlos Casares, non? Sen máis, vamos, non, nada especial, non? Pero, bueno, para min é unha gran honra, non? Poder sumarme a esta pequena nómina de gañadores deste premio precisamente pola calidade, o prestixio e a importancia histórica dun autor como Carlos Casares. Moi ben, moitísimas grazas e parabéns de novo. Moitas grazas.